tarde. Para min é un placer e un honor inmerecido presentarles hoxe a 4 autores excelentes que van tanto comentar como homenaxear a obra poética de Xosé Luís Méndez Ferrín. Cando hai 20 anos, María do Cebreiro publicou o seu primeiro libro, O Estadio de Espello. Atopamos unha obra original, sofisticada, elegante, humorística, pero que non podíamos prever é que 20 anos despois ela sería a autora de 15 libros poéticos, todos excelentes. Non os vou mencionar todos, recoméndolles ler A Lentitude ou o seu último libro, Cartas, Soños, Arquivos. E direi que a obra de María do Cebreiro non se limita únicamente aos seus libros de poesía, senón que hai unha obra crítica excelente da que eu salientaría o seu libro A Terceira Muller ou o conxunto de ensaios que se chama Fogar Impronunciable, que creo que ten unha relación cun poema de Beckett, non Unspeakable, vale. Fogar Impronunciable, Poesía e Fantasma. Quero ser breve para non privalos do placer de escoitar a ningún dos convidados. Que podo decir de Xoán Cabana? Que é un autor dunha obra poética extensa e moi variada. O seu terceiro libro, Romanceiro da Terra Chá, era un exemplo de como se podían pôr a producir formas populares. Pero, obviamente, Romanceiro de Terra Chá é un libro que non ten a mesma poética que poñamos por caso Patria do Mar, un libro de sonetos, e, por outra banda, Patria do Mar tampouco é o mesmo libro que Cabalgada na Brétema, onde Darío fai un inmenso exercicio de imaginación en verso libre. A poesía de Darío está reunida nun libro que editou Xerais, creo que no 2002, que se chama 20 cadernos, e deses 20 cadernos, obviamente, faltaba esta Cabalgada na Brétema. Ora ben, temos tamén o Darío narrador, un Darío que é tamén un narrador de registros moi variados, porque unha cousa é pensar en Morte de Rei, que é unha novela histórica, non? E outra é pensar nunha novela alegórica como é O Cervo na Torre, non? En clave de alegoría nacional. E a máis diso están tamén os libros de conto de Darío. Por outra banda, Darío é un traballador dunha grande humildade que anosou pezas fundamentais do que sexa a tradición literaria occidental. Quero dicir, o traductor cuidadosísimo de Petrarca, non só da Divina Comedia, senón tamén da Vida Nova de Dante, e tamén dos trovadores. De Helena de Carlos, pois, teria que dicir moitas cousas. Non só que creo que é a directora do Departamento de Filoloxía Clásica. O que diría é que Helena é unha magnífica poetisa, para empezar. Autora de 4 libros. O primeiro chamase Alta Casa, o segundo libro que se chama 1999, o terceiro libro que se chama Agné 3, e o cuarto, que foi premio da crítica hai uns 10 anos, ten o nome desta fermosísima cidade, Vigo. Pero Helena é unha excelente filóloga e é traductora de 2 libros cruciais e inesquecibles. Un é o libro que pecha a literatura latina, o libro de Boecio, un libro escrito no cárcere por un filósofo disidente de Consolación e Filosofía. Ese libro non só está escrito en prosa, senón que está escrito tamén en verso rítmico, e as versións poéticas de Helena son exquisitas. Helena é tamén traductora de outro libro crucial, da Utopía de Tomás Moro, aquel conselleiro de Enrique VIII, aquel rei histérico, que lle cortou a cabeza non só as mulleres, senón tamén o seu conselleiro áulico, non? Tomás Moro, cando este lles puxo unha crítica. Ben, pois a Utopía de Tomás Moro, un libro que ainda ten moito que dicir, con todo o seu humor, con toda a súa sofisticación, con toda a súa esperanza de un mundo mellor, non? É un libro fermosísimamente posto en galego por Helena de Carlos, que, entre moitas outras cousas, foi a promotora dunha preciosa revista de literatura medieval de temática clásica que se chama Troiana Alexandrina. Se eu sigo falando agora da obra de Helena de Carlos, pois non teria tempo de decirles que o Xavier Cordal é un poeta verdadeiramente afouto, atrevido, original, que de novo experimentou cos xogos humorísticos colectivos no colectivo Roncels. Escribiu un libro que parece que se chamaba Unicornio de Cenorias que cabalgas os sábados. Parece que se chamaba así, non? Porque
Unha cousa era como se titulaba o libro na capa e outro na portada interior, que non era o unicornio de diccionarios que cabala os sábados, senón hai unha variación, pero tanto ten. Posteriormente, Xavier empezou a escribir os seus libros, e o primeiro é un libro que se chama Arianrod, non sei se era en anagrama unha relación co topónimo de Orneira. Logo, pois, viñeron os libros Fruto do Teixo, viu o libro Afasia, viu, en fin, ata o último libro poético de Xavier, que é un libro que se chama Transmuta, que creo que foi premio da crítica. Pero non quedaría únicamente cos libros de poesía de Xavier, tamén sempre bulideiros, exploratorios, arriscados, senón que quedaría tamén coa obra xornalística e de crítica literaria de Xavier. É unha obra que se pode consultar na revista electrónica Lieiros, ou poñamos por caso no xornal Galicia Hoxe e en revistas como A Travedouro. E non quero roubarlle xa máis tempo. Ben sei que coa hora e media que temos non daremos feito máis que primeiras aproximacións a unha obra poética tan intensa, tan fermosa e tan variada como a de Xosé Luís Méndez Ferrín. A unha obra que comeza cun libro que se publicou hai, máis de medio século, Voce na Néboa, en 1957, o autor ten 19 anos, e entre ese libro e o seguinte libro de Méndez Ferrín, con Pólvora en Magnolias, que se edita en 1976, corren 20 anos nos que Xosé Luís non publica un libro, pero fai circular moitos textos. Creo que Darío nos vai contar algo disto, porque el ten un coñecemento íntimo da poesía de Méndez Ferrín e un coñecemento íntimo do libro máis célebre de Xosé Luís Méndez Ferrín, que coñecemos polo nome de Con Pólvora en Magnolias, pero que antes de ser libro circulou, creo que en Ciclo Estil, en fotocopias, e que se chamou mesmo Amor e Tempo Liso. Sei que a obra de Xosé Luís, que empeza cando ele é novo, é unha obra que tardou en plasmarse en libros, dadas as miserentas circunstancias políticas que se vivían, pero que é unha obra que sempre nos sorprendeu. Así que, aínda que hoxe teñamos aquí a brillantísimos poetas, a brillantísimas autoras e a brillantísimas críticas literarias, só faremos unha primeira aproximación á obra de Méndez Ferrín, e esta aproximación e esta homenaxe comeza agora con María de Febreiro. Escoitades ben? Eu agradezolle moitísimo a Manuel a xentileza coa que me presentou e coa que nos presentou a todos. A verdade é que é moi fermoso escoitarte sempre. És un sabio. Xa sabes que xo digo de corazón. Tamén, desde logo, os organizadores que tivesen a delicadeza e a amabilidade que tiveron en todo este tempo no que isto se forxou, que contasen comigo para estar aquí. Non son retóricas se digo que é unha honra estar aquí, na compañía de Xavier, de Elena, de Manuel e de Darío. Hoxe, Xavier Cordal dábame un pé no Faro de Vigo para algo que de alguna maneira eu pensaba facer, que era fiar as poéticas de Rosalía e de Ferrín, que non sei se é algo sobre o que se ten escrito moito, porque eu non son para nada crítica da poesía de Ferrín, pero eu vexo unha conexión bastante potente e vou tratar de empezar por aí. Non vou vos ler dous fragmentos, o primeiro é dela, o segundo é del. Xulgade vos mesmos e logo tentarei falar un pouco máis sobre iso e rematarei nalgúns poemas que eu estou a escribir e que tocan a cuestión do lugar. Adiós montes e prados, igrexas e campanas, adiós sares sarela cubertos de enramada, adiós vidán alegre, muiños de ondanadas, Conxo, o do claustro triste e as soidades prácidas, San Lourenzo, o escondido cal un niño entre as ramas, Belvís, para min sempre o das fondas lembranzas, Santo Domingo, en onde canto eu quixe e descansa, vidas da miña vida, anacos das entrañas. E, verba estirpe, marmaña, sardoma na terra. Eran estas as nocións, touza, carqueixa, corga, carnota, as gándaras do sentido, as poulas nas que o ser se entorga, toutizos, collos, támega, tamuxa, tameiga, tal, como a brañas enchoupadas arnoia, que é escomincipio e derradeira frouma do alentar de meu. Eu tiven a sorte verdadeira, non tratándose dunha sorte universitaria, porque na universidade non sempre hai sorte, como ben sabemos, de asistir en tempo real á lectura deste libro, do libro Estirpe, e iso foi grazas, como tantas cousas boas que pasan nas clases, a unha profesora, Iris Cochón,
que escolleu este libro como unha das 3 lecturas, e realmente o curso consistiu en ler, e penso que eses son os mellores cursos de literatura, que tiñamos que debullar entre todos naquelas sesións. Entón, acababa de sair Estirpe, nos estábamos lendo Estirpe, foi un libro que podo dicir que me marcou, eu creo que daquela reparara intuitivamente, porque estes versos eran os que quedaran prendidos na miña memoria e estes días relín Estirpe, e eu xa reparara nalgo que fun quen de formalizar moito tempo despois, bueno, ando niso, non? E é que Ferrín consigue transformar en Estirpe os nomes comuns en nomes propios, non? Propiamente en topónimos, é dicir, fai realmente unha alquimia, dá un salto espectacular, porque todo nome común podería, quizáis debería, ser tamén un nome propio, debería ser percibido na súa singularidade, non? Marmaña, Carqueixa, eran singularidades para min irrepetibles, e por iso as lembrei, non? E as levaba na memoria e no corazón, que como sabemos son case o mesmo. E creo que últimamente no que escribo hai algo diso, que os latinos chamaban a procura do xenio do lugar, sobre isto sabería moito máis Helena, dicir, cada lugar fala nos seus propios termos e pide ser escoitado nos seus propios termos, non? Hai unha xeógrafa crítica que se chama Dorin Massey, e a mí interésame moito o seu traballo, e ela ten unha idea que me parece moi importante, que é que por unha banda todos os lugares están relacionados con outros, pero por outra parte todos os lugares son irrepetibles. En esa tensión ando a escribir últimamente. Como contextualización, porque non quero estenderme, xa só lerei eses 2 poemas que son os últimos que escribín, levan nomes de santuarios. Penso por unha banda, claro, alguén pode dicir, bueno, ela quere homenaxear a Ferrín con poemas sobre o relixioso. Claro que é verdade que o sagrado non se pode reducir ao relixioso. Eu creo nunha sacralidade materialista, non? Igual que na ética de Spinoza se fala do infinito como materia. Penso, ademais, que os santuarios o que están é sinalando presenzas que van moi para alén e que están moito antes da cristianización. Están sinalando que para min é o irrepetible do lugar. Eu vexo realmente neses santuarios, neses nomes de lugares pequenos, unha marca do carácter singular dos lugares, non? E iso é o que quero compartir convosco e a maneira na que quero renderlle tributo a él. Eu, ao mellor esforzándome moitísimo, non chegaría ao nivel da mesa, pero podería artellar algo crítico sobre a poesía de Ferrín, pero hoxe en día creo que o mellor que teño para lle dar a él non sei se o acadei ou se o conseguín, pero sí sinto que o mellor que teño para lle dar a él é a poesía. En ese sentido é no que lerei estes 2 poemas. O primeiro chamase Santa Mariña de Augas Santas. Non me colliche la mão para subir ás penas. Ti xa estabas no alto, e desde alí dixéchesme, faino por min, e desafiando o medo de caer, fíxeno. Axudáchesme a subir e axudáchesme a baixar. Na cripta enfadeime contigo porque me facías bromas, e lembrei que en Santa María do Cebreiro rir tamén fora o teu xeito de lidiar coa morte. Debín de ter escrito este poema no tren, cando as imaxes voaban arredor de min como bolboretas. Ten que ver, dixenlle a unha amiga na viaxe de volta, co momento xusto despois de que o sol se oculta. Hai unha especie de intervalo no que nunca reparara, que me parece case máis importante do que acontece ali. O que pasa é que son cousas difíciles de contar e ao mellor tes que recorrer ás sensacións para poder entendelas. Deixei de pensar en como sería dar a volta cando fun consciente do que querías ensinarme. Un pouco antes dixeras unha frase algo triste e moi fermosa. Estou sentindo a fin do verán no noso país. Caeu o sol, remataron as vacacións, caeu o verán, a idea do verán como un tempo sen obrigas. E ao teu xeito tamén me dixeches que o mundo era vello, pero que os nosos antepasados levaban 3000 anos sendo mozos cando miraban o sol. Se esta primeira landra non xermina, escolleremos outra e outra e outra ata volver encher a terra de carballos, para que cada vez que volvas ao noso país poidas facelo por terras liberadas. Temos unha verdade no bico como os paxaros. Se abre a boca, gárdala. Un amor de verdade non se pode agochar. Tampouco o sol se agocha. Parece que vai dormir entre as montañas e a luz aínda lle quedan, engadiches con esa concreción da que sempre te prezas, uns 40 minutos. Fuches exacto, e volvín confiar en ti, e non só no teu amor, porque a noite do día antes viramos a Marte e a Saturno e entre aqueles 2 corpos a túa constelación de home aventureiro. A casa era o meu ventre que te abrazaba por detrás e che dicía:
A miña estrela polar é verte. Xuntos descubriremos as poucas cousas que hai que saber sobre a vida. Delas faremos os nosos puntos cardinais. Un día, a estrela do serán díxolle a estrela da alba: ti sabes por que temos o mesmo corpo? E a estrela da alba, que sempre estaba calada, respondeu: na hora do nacemento e na da morte é como se a mencida e o solpor fosen o mesmo. E este chamase Santa María de Noia, e ademais de yo dar a Ferrín, tamén o quero compartir parte do bonito que el ten, porque foi a primeira persoa que me levou ali, a Ismael Ramos, que é de Mazaricos, pero tamén é de Noia. Volvín contigo a Santa María de Noia. A cancela estaba aberta e entramos polas tumbas. As tumbas eran o único camiño, pero o cemiterio seguía dentro. Había mortos no chao e nas paredes, mortos ata na cortiza da oliveira, na que volvemos pensar na historia do paxaro que fora quen de suspender o tempo. Mortos que ollaban para nós sen desesperación, que facían chistes a costa da nosa ignorancia, coa forma dos sinais dos canteiros e doutros oficios, misturando as artes vulgares coas artes nobres. Parte do que pensei daquela non podo repetilo. Todo o que descubrí dependía de estar onde ti naquel lugar. Lembro que eran guerreiros, que seguían loitando cando facían o amor. As miñas palabras saíran de algunha ferramenta gravada na pedra, quizáis nun sacho. Ollei sin medo para a morte cando ti me entregaches a aquela paisaxe por onde non corría o aire ata pensar: se debo caer, caerei, e se caio, heime salvar de vece para sempre. Non che pedín a morte para que me levases ela, senón para que fósemos xuntos, e ti dixéchesme: non caias. E eu souben que estabas alí para facer posible aquela visión a que podías entregarte pola mediación das miñas palabras. E só daquela as miñas palabras foron carne. Que procuras ao entrar nas igrexas? A vida das historias. Igual que cando deixache as mágoas apousadas no xonllo de San Roque e repetías, como se fose unha oración, que o bo dos santos é que nos curan aínda que non creamos neles. Fai unha historia comigo e vivámola xuntos, que dure como lles pedín as estrelas, e só un ano despois souben pechar a frase, que dure para sempre. Parte do noso traballo consiste en desvelar a escola de almas que comeza no retablo de Noia e continúa en Padrón, onde o sinal, que como se fose unha áncora, deixou na pedra o cadáver do apóstolo. E remata na cuberta da pedra da igrexa de Santiago, onde a miña amiga de nena non era quen de ver lapas de lume senón follas de erva, unha erva tan alta e mesta da que podían nacer as almas. Son cativos os que lles poderemos contar contos para lles aprender que a vida é dura e fermosa? Son cativos que non quixeron facer parte dun mundo que permite que ás veces as cousas fermosas sexan derrotadas polas cousas difíciles. Pero repara, proseguiches, en que algunhas erguen a cabeciña. Esas quedarán salvas, completei a túa idea despois, porque foron conscientes do que acontecía e chegaron a tempo. O máis fermoso dos tres retablos é o de Noia. Todas as almas son a mesma, unha moza asustada que ergue os brazos en diferentes tempos. O seu cabelo treme como as lapas. É difícil concibir que unha figura tan loira se deixase levar a tales perigos, ata que comprendemos que a súa cara é a mesma que a da Virxe. Na igrexa de Padrón hai homes e mulleres, rapaces e vellos. O retablo é imperfecto, pero avanza unha idea destes días, que neste mundo non estamos nos sós. A bella escola de cantería de Santiago levou a historia ata as últimas consecuencias ao mudar a madeira pola pedra e o interior polo exterior. A única diferenza entre a morte e o amor é que o amor é unha ficción, pero os dous son verdade, e ti e máis eu non facemos outra cousa que escribir sobre iso. Seremos dous iguais, repito agora. Protexereite igual que me protexes. Coidarei de ti porque podería non facelo. Acollerei a túa dor coa mesma entrega coa que ti acolle a miña alegría. E cando esteas no cabo do mundo e a túa calor me falte, pensarei: estás no cabo do mundo, pero és ti. Ben, moi boas tardes. Antes de empezar a miña lectura, porque lectura é,
quero contribuir a aclarar ou escurecer máis aínda o misterio do título dese precioso libro de Xavier Cordal, que é Ariane Roth, que lido ao revés da Dorna Ira, pero que en realidade é unha deusa irlandesa, verdade? Sí, seguro. Empecé a escribir de dúas maneiras diferentes esta miña intervención de hoxe, mesmo con algunha tentación de espallafato académico, pero tíveme que render por non ser cousa miña, así que do que vos falarei dunha maneira excesivamente persoal é do meu Ferrín poeta, se que o dou xebrado ben do Ferrín narrador, do Ferrín dos xornais ou mestre cotián, do Ferrín político, do Ferrín meu amigo e camarada e irmán maior de case medio século. Ferrín non estaba a primeira vez que eu vin a Vigo, que sería pola primavera de 1970 con Manuel María, para presentarmos nós dous libros nosos da colección Valdelemos, O meu home a terra e o del Canciós de Lusco a Fusco. Estaban, sí, Antón Patiño de Librouro, os Álvarez Blázquez todos, e moitos máis aínda, galeguistas e antifeixistas de todas as familias, na Asociación Cultural de Vigo de tan nobre memoria, da cal eu fun moi poucos anos despois membro bastante activo, pero esos son xa outras historias. Saudade daquel tempo novo, tens novel, cando éramos poucos e irmáns, mesmo nas diferenzas e pelexas que eran moitas e duras. Algúns, aínda vivos, estaban daquela e agora non están aquí. Outros estarían se estudaran no mundo. Ferrín estaba no presidio, pero a súa gran sombra reboaba por enriba de nós naquel acto poético que era político tamén. En 1970, Ferrín tiña publicado 3 importantes libros narrativos e só unha delgada plaqueta individual de poesía, Voce na néboa, que eu lera na casa de Manuel María, que 20 anos despois me fixo e encadernou a fotocopia que sigo lendo agora, case 50 anos despois. Eu xa ficara fascinado polos 30 versos do fragmento que empeza Na montaña bateron os tantáns, ese brevísimo poema épico que conta un magnicidio envolto en brétemas célticas, ou así, pero que para min xa ora insinuaba un magnicidio máis desexado na miña casa de Armas, 1970. Pero en 1970, Ferrín xa non era o poeta adolescente de Voce na néboa, pois varios dos poemas que en 1972 serían publicados en Montevideo na Antoloxía Popular de Heriberto Bens, andaban circulando polo noso mundo de diversas maneiras. Mecanoscritos, gravados en cintas magnetofónicas ou tamén publicados en varias revistas, entre elas Claraboia de León, La Trinchera na súa etapa de Barcelona ou Si la píldora bien supiera no la adoraran por de fuera, de sabe o de onde. E logo recopiados por nosotros que estábamos fascinados por aquela enxurrada de grande poesía política. Como a tal, os tres líderes mariñeiros que fuxiron na Dorna e morreron no Atlántico, onde clase e nación e antifeixismo se concentran e funden. Ou como a tal Roi Xordo, ese poema grandioso que soa como as cousas máis duras e formosas da épica medieval europea e a trascende contra o futuro. Ten dito o propio Ferrín que se lle ocorreu facelo en 1963, lendo a traducción galega por Otero Pedraio dun fragmento do Liego Orgábala, e que dei ven esa concatenación céltica, ou entrelazo, ou rimo anafórico, ou leixaprén que sexa. Pero de onde puido sair esa outra cousa portentosa que é o principio, esa transformación do bardo na muller que mollou os seus beizos nas feridas de cada un dos vencidos? Cantas veces non se ten transformado Ferrín en muller na súa poesía, na súa narrativa, na súa obra xornalística, co nome de Rosinda Areses poño por caso, ou na Alma de Rodbaz Bluden ou de Narda, ou nos versos alternos de erótica. Alguén que saiba máis que a min de teoría literaria, que case todo o mundo coñecido, brindolle graciosamente un título, O complexo de Tiresias, ou se quer máis patolóxico aínda, a síndrome de Tiresias na obra de Méndez Ferrín. Seguro que lle queda ben. Pero por acabar a enumeración das grandes pezas poéticas que no noso espírito xa definían o xigante en 1970, citarei tamén como tal a proclama do novo agricultor, ese poema programático no que rigorosos enunciados políticos se visten da máis alta poesía. Digo mal porque non se viste, son a máis alta poesía, porque o poeta revolucionario estaba posuído pola misteriosa función bárdica que vellou en Pondal, pero aínda máis se cabe neste marxista-leninista do noso tempo, pertinaz amigo da deusa razón, pero capaz de beber nos máis ocultos mananciais e de tecer unha rede coa materia dos soños da humanidade inteira. Aqueles poemas eran usados por min e por outros
nos seminarios políticos disfrazados de charlas culturais galeguistas cos que intentábamos atraer cara ao nacionalismo popular, cara á unión do povo galego, para dicilo por nome, rapazas e rapaces que empezaban a quedarse polo mundo e pola patria, en Lugo, onde eu vivía durante o curso, en Compostela, onde a rapazada de Fonsagrada brillaba como unha banda de vagalumes, en Vigo, onde andaba o padre Seixas abrindo nos camiños, facendo como a quen pensaba noutra cousa, ou como a tal en Melide, vila pequena pero fervorosa, ou na estrada ou onde fose que désemos chegando. A proclama do novo agricultor remata, como lembrades, e pois está chegando a mañá tan esperada da unión do povo galego, o canto de todos os paxaros de Galicia suspendeus un intre ao contemplar tanto futuro adiante. Entón, isto dábanos pé para explicarmos o que era esa unión do povo galego que se decía con minúsculas tamén se chamaba UPG. Tamén Manuel María, Celso Emilio Ferreiro e Rosalía e outros poetas do pasado estaban presentes naquelas tarefas de proselitismo, pero Ferrín era outra cousa. Tan escuro seica, pero tamén entendido por mozos e mozas que se cadra nunca tal cousa ouviran. Lembro unha xuntanza en Coruxo, sería no 72, onde recitei a lexía dos líderes mariñeiros, o silencio sagrado, a emoción de liturxia que se oficiaba con aquela salmodia extraña, que era de pronto a voz do povo ali reunida. Outro dos poemas era o sirventés pola destrucción da Occitania, que non servía para exemplificar a solidariedade internacionalista nunha máis ben imaginaria rede de nacións oprimidas e proletariados dobremente explotados. E xa que o sábado pasado, e ao olor de outra cousa, o Ferrín falou das landas de Gascuña, dende o fondo dos espellos, tamén eu quero facer unha paréntese dende o fondo dos espellos meus para dicirvos que hai un verso desta portentosa suite poética que está mal editado desde a primeira edición de 1975. Eu teño o original do poema desde 1972 ou por aí, e ali dixe exactamente que Occitania limita coa Zoca no oriente alpino e coas landas do medo polo oeste. Landas como as gándaras soas de Pondal, e non eso máis trivial de lendas do medo, como rezan as edicións nun caso flagrante do que os filólogos chamades lectio facilior, como se pronuncie, que ata agora o propio Ferrín non se molestou en corrixir e que eu lle suplico que o faga no futuro se por ventura chega a ouvir este meu prego. Mais eficadamente aínda, porque non estou seguro de que a culpa non fose miña, que eu me quero fiel. Por aquel Vigo, onde empecé a traballar eu con Xosé María Álvarez Blázquez nas edicións Castrelos contra finais do 71, andaba Xosé Ramón Reboiras, andaba García Crego e outros cuxo nomes non direi, agaso do bon Humberto Baena, a quen hai 2 horas se lle fixo homenaxe e recordatorio no cemiterio de Pereirón. Cando en 1972 chegou do Cono Sur de América a Antoloxía Popular de Heriberto Bens, vimos reunidos na parte final do libro, baixo o epígrafe de 3 elexías nacionais, os 3 grandes poemas que ali xuntos impresos definían o que para nós, ou polo menos para min, era xa o máis grande poeta do noso tempo, sen desprezar xa ora a Cunqueiro, pero Cunqueiro andaba noutras lerias e noutros leiros e pasteiros. Tamén sería polo ano 72, ou todo máis no 73, cando empezaron a circular uns poemas de Ferrín que daquela se reunían efectivamente baixo o título de Amor e Tempo Liso e que despois foron quitado algún e engadidos outros varios ese libro chamado Con pólvora e magnolias, con toda certeza o que maior influencia inmediata e real tivo na poesía galega do século XX e do que vai do XXI. Eu teño dende aquela tamén original por razóns que non veñen ao caso e fun en parte responsable desa circulación. Aquí sí que hai ben diálogo con Cunqueiro, nada máis natural. Na perspectiva do tempo, ben vemos que Cunqueiro e Ferrín son os nosos poetas maiores do século XX, posto que Manuel Antonio morreu tan noviño e a súa formidable traxectoria non chegou nin sequera al mezo del camino. Pero a cousa vai moito máis alá, pois en realidade o Ferrín parece sempre en diálogo coa tradición galega e co seu tempo, sí, pero tamén é dunha maneira case alucinante con todo o tempo e todo o mundo, co Ramayana e con Homero, coa épica irlandesa e coa materia de Bretaña, co poema de Gilgamesh e cos bardos do Ságel, con Dante e co Barsás Breis,
co libro dos mortos e con Lipó, con Safo e con Camões, cos salmos e profetas e con Ezra Pound. E con millenta máis que non sei dicir porque non lin ou non recordo. O que si ven no meu caso é afirmar que a maior parte dos poemas que despois foron con pólvora e magnolias andaban mecanoscritos e lidos e remoídos e recitados polo mundo, por ese mundo pequerrichiño das letras galegas daquel tempo, dende varios anos antes da súa publicación. E son eses poemas os que iniciaron e en grande parte impulsaron a revolución da poesía galega que polo regular se exemplifica con 3 libros publicados todos 3 no ano 1976. O propio Con pólvora e magnolias, Seraogna de Alfonso Pexegueiro e Mesteres de Arcadio López Casanova. O Arcadio andaba por Valencia, pero o Pexegueiro non, e con el sei moito ben o que pasou, pois cando o coñecín, que sería no 74, unha das primeiras cousas que fixen foi darlle a ler estes poemas de Ferrín. Daquela, o Pexegueiro falaba a cotío en galego, que remedio, pero escribía aínda en castelán, como fixeran na xeración anterior José Ángel Valente, poño por caso por falar dun galego bon e xeneroso, e como despois se foi facendo cada vez máis raro en Galicia, aínda que agora parece que se empeza a estilar outra vez. O Pexegueiro andara un tempo por Madrid e fórase consultar con Vicente Aleixandre, grande poeta e estúrdigo españolista. Foi probablemente lendo Ferrín de Amor e Tempo Liso que era mellor que Aleixandre, cando o Pexegueiro se decidiu a pasar con todas as súas poderosas armas líricas o exército literario galego. Daquela o Pexegueiro andaba seguido cun rapaces que tamén escribían poesías en castelán, moito en plan xeración beat e cousa así, pero entre os poetas galegos con obra publicada non debía ter aínda máis contacto ca mí. E o caso é que el quería facer algunha cousa nova, revolucionar o mundo, ou polo menos o mundo da poesía nosa, mas eu, por certas razóns que agora non veño ao conto, non estaba en condicións de acompañalo na singradura. Entón despachei ao Ferrín e calás arranxase. Dende aquela xa non sei moi ben como foi, porque ademais no verán do 75 eu volvín de Vigo para Lugo, pero arranxáronse tamén que acabou nacendo Rompente, pois Ferrín presentoulle o Danreixa e co Reixa e cos outros que con el atopou acabou iniciando aquela aventura colectiva que terminou en diversos rosarios de agora como a maior parte das aventuras literarias colectivas, pero que mentres se non produciu unha poderosa e moi necesaria sacudida no sistema literario noso e permaneceu durablemente, eso sí, nalgúnas grandes individualidades poéticas, en primeirísimo termo a do grande Pexegueiro e tamén dende logo a do Reixa de multiforme enxeño, que non por ser tantas cousas nos dá feitos que en primeiro lugar é un magnífico poeta. Deixando aparte a súa influencia naquel grupo iconoclasta, o impacto de Con pólvora e magnolias, que se publicou con selo de Rompente e cun poema do propio Pexegueiro nas lapelas, foi enorme no panorama un pouco adormecido da poesía galega daqueles anos. E non só polo falado e refalado cambio de rumbo, etc., que imprimise ou deixase de imprimir, senón, sobre todo, porque Con pólvora e magnolias foi a partir de Sintre un fito altísimo e un espello incómodo para os poetas novos, e non tan novos. Para algúns como a min ou Pexegueiro xa o era dende antes, e algúns que o leran, tal vez non o entenderan nada, pero a partir do 76 ninguén un pouco alfabetizado podía ignorar que en galego se facía a mellor poesía do mundo. Dende o 76, Méndez Ferrín é xa indiscutiblemente a vanguarda máis sólida da literatura da poesía galega e, sobre todo, o poeta que máis fondamente conmove, que máis arrastra o corazón e a inteligencia, con poder expresivo e emotivo propiamente máxico, que entre nós quizáis non ten igual dende Rosalía, se non é algunhas veces no mellor e máis íntimo cunqueiro da madurez. Porque o máis importante de Ferrín non é que sexa de vanguarda ou non, que iso é vai e ven como as 9 ondas da lanzada. O grupo Rompente rompeu e esbarafustou e sacudiu, pero quen realmente exerceu influencia nos poetas e na propia recepción da poesía foi o Ferrín. O que importa é a palabra que revela, a palabra que queima como un forno ou como unha espada ardente, e iso é o que está maravillosamente en Pólvora e magnolias. Como, onde se pode achar a forza de amor e de nostalgia de momento último, se non é acaso de algún poema de Dona do Corpo Delgado de Cunqueiro, co que, por certo, diáloga ben de preto. En todo o libro é feito así, delicado e brutal, artefacto terrible, dende os leídos ou bramidos líricos máis persoais, en primeira persoa ou en terceira, como ese case diría poderoso triste Stephen, que pode ser Ferrín, ou mesmo toda a súa xeración ou parte dela, ata a portentosa letanía final, reclamo a liberdade pro meu povo, dedicado ao noso camarada Xosé Ramón Reboiras Noia, morto aínda non había un ano.
Intentarei correr agora un pouco máis. O Ferrín sempre dixo que un non é poeta todos os días, así como que non se preocupa de selo sempre, non prodiga esa ganga que tantas nobres voces ten feito difíciles de discernir, sepultándoas nunha masa sen brillo. Ora ben, felizmente para nós, ao cabo de máis ou menos anos, cunha frecuencia razoable, Ferrín volve ser poeta, e como non gastou a forza en repetirse e amaniararse, un grande poeta. En maio do 82 publica O fin dun canto, un libro que fixo bastante menos ruído co anterior, e que para min, sin embargo, se tivera que escoller, que o vallá non, o que levaría comigo non a famosa illa deserta, senón ao mesmo inferno. É probable que nese momento o sistema literario noso xa estivese convencido de que estaba moito ben e de que xa non precisaba avalos en revolucións. E algo deso vería que tampouco tan malos non éramos, ni moito menos os maiores. É ben verdade que daquela a populosa idade de ouro da poesía galega que abriu nos anos 80 do século pasado xa non estaba nas primeiras luces da alba, e iso que Xosé María Álvarez Cáccamo e Miguel Anxo Fernambello e González Tosar e Ramiro Fonte, e xa non digamos Chus Pato e Xosé Miranda, aínda estaban inéditos en libro. O Forcadela non, que acababa de publicar Ferida acústica de Río 2 meses antes, non? O máis ferriniano quizás dos seus libros. Onde estaba? Pero todos tiñamos aínda moito que aprender. Cunqueiro acababa de morrer, a lección máis alta estaba de novo nese Ferrín, onde un poema titulado precisamente Voz na néboa enlazaba simbólicamente no seu primeiro libro e mostraba canto podía esa maneira épica súa propia que xa iniciara con aquel fragmento que ao principio vos citei. Outra das maravillas singulares deste novo libro, título Lucrecio Caro, constituía un everés de poesía filosófica, non xa ao modo clásico ou neoclásico, nin tampouco romántico, senón como se o propio Lucrecio lera todos os poetas do seu futuro e a Marx e Sartre por engádega. Ourense, Confesións, Ao meu fillo, Camiños en volta, a Jean King, poesía íntima, filosófica, política, onde están as fronteiras? A poesía que lle chamo épica, porque non se me ocorre unha palabra máis xusta, é certamente unha constante en Ferrín, pero en Estirpe, 1994, 12 anos despois do libro anterior, é mesmo máis presente de maneiras varias. Espada, Laberinto, a suite que de Blume, con Manuel Antonio a fondo, Dume, O Cambedo, Perceval, Prisciliano, e doutra maneira esa terrible miña casiña meular. Longos poemas que construen, este sí, certamente unha patria, un coller o pasado e fabricar soños lúcidos e esporas e camiños para a demanda do grial futuro. Velei a función bárdica e romántica do poeta cando xa parecía que tal cousa non era máis posible. Velei o poeta nacional, que por suposto non oficia como Macpherson ou Essard de la Villemarqué, pois é fillo directo de Oxín e de Turoldos e irmán non louco de Ezra Pound. Citei poemas longos, pero en Estirpe hai tamén un poema épico moi breve titulado Don García Rey. Esta milagrosa síntese está moi presente e é moi determinante nunha desmesurada novela miña que se chama Morte de Rei, e é tamén nun longo poema titulado O Bo do Mascato que publiquei no ano 2005 e no que ninguén reparou, pero que a mí me parece unha das millores cousas que teño feito, e sin o do Ferrín non o faría ou sería moito peor. Isto que aquí confeso pasoulles dunha maneira ou doutra a todos os escritores da miña quinta literaria e máis aínda das seguintes. Que sería do último medio século da literatura galega se non houbera Ferrín? A cousa merece ser pensada. Cando se poñían estupendos con alguén, alá onde son eu dicía, todo canto tes non che chega para facer contas comigo. Isto o Ferrín non lle dirá nunca a ninguén, pero eu as contas sei nas botar e penso que todos deberíamos. Xa me pasei quizá das 3.000 palabras que poden caber nos 20 minutos que me deron e non falei de Contramaquieiro, ese novo libro no que Ferrín nos avalou de novo no ano 2005 e no que en vez de repetirse aínda seguiu dinamitando a fala, como diría un Novoneira, e a propia poesía e as súas formas todas. Libro difícil certamente, o máis difícil e exixente de todos os seus ao meu parecer, e pola súa demoníaca densidade, complexidade conceptual e referencial. Demoníaca, naturalmente, de Daimon. Non falarei logo dese libro, pero si vos farei unha recomendación moi valiosa.
Se aínda non o fixestes, lede a extensa, excelente reseña e análise que del fixo Iris Cochón no Anuario Grial de Estudios Literarios Galegos, correspondente a aquel mesmo ano 2005, que se pode achar tamén na rede. Eu, pola miña parte, só citarei o portentoso Incipit. Dame razón un lóstrogo de sombra. Razón con mayúscula, xa ora. É dicir, que neste perfecto endecasílabo xúntanse tres poderosas referencias. O Fálame Musa de Homero, alterizado coa introdución da deusa razón revolucionaria, e a claridade ideal desta inmediatamente contrastada polo célebre osímolo pondaliano do escuro lóstrego. Ou sexa, 3 milenios de literatura e historia concentrados en 11 sílabas gramaticais exatas sin sinalefa ninguna. Así traballa o mellor Fabro, ou mellor dito, o altísimo poeta, porque bo Fabro é o calquera. E así comeza o grande e conciso poema épico anticapitalista que é a primeira e maior parte do último libro de poesía de Ferrín. O gallá que non sexa o derradeiro. Moitas grazas. Para min, Méndez é nomeadamente un poeta versátil, un poeta innovador, pero un poeta que nunca se comprace nos seus achados. Co pseudónimo de Heriberto Vence escribiu poesía estrófica en estrofas clásicas como sonetos de Pitalamio ou Alexandre Bóveda ou aquel soneto satírico España, e escribiu poesía estrófica seguramente por dignificar a lingua coa práctica e con formas literarias prestixiosas nun momento de pouco cultivo e de desleixo. Porén, Heriberto tamén recuperou formas arcaicas, non clásicas. Poño por caso algúns dos recursos da poesía céltica, esas anáforas das que falou Darío, para falar moi poéticamente de execrables arcaísmos políticos, tal é o caso dos sirventés pola destrucción de Aquitania, ou o caso dos líderes mariñeiros que morreron no Atlántico. Sexa como for, os modelos poéticos que Xosé Luís propuña aos lectores galegos, as homenaxes poéticas que Xosé Luís fixo na súa variada obra, son ben diversos. Ezra Pound, René Char, Paul Valéry, Cunqueiro, ou mesmo o Dylan Thomas, que se mencionaba no limiar da poesía inteira de Heriberto Vence. E entón, eu penso que compre saber que interesou a Méndez Ferrín en cada un dos autores literarios os que rendeu homenaxe. De Pound, diríase que quizás interesou non só o afán de ensanchar os repertorios poéticos achegando ao léxico, os ritmos e a prosodia da fala coloquial. Isto é, o que Pound, que era moi amante das temáticas atemporais nos seus primeiros poemas, invocou co seu lema a novade, que escribide sobre as cousas de sempre, pero a novade, non coa fala da xente do común, make it new. Pound procurou, como o grande William Carlos Williams, que escribiu os seus libros de poemas no comezo do século XX, o ton coloquial e a diferenza da fala americana no ámbito inmenso da lingua inglesa. Ora ben, seguramente o noso Méndez aprecia tamén en Pound non só esta aproximación a diferenza singular da fala coloquial, senón o gusto pola síntese, pola condensación literaria, da que Pound falou en moitos fragmentos do seu libro ABC da lectura, por exemplo, nos que se chaman poesía condensada, en alemán Dichtung, Dichtung. Exemplo deste amor pola condensación que está en Pound e que é característico de moitos poemas de Xosé Luís Méndez Ferrín sería para min a sección cuarta de Contramaquieiro ou tamén a suite Peirao das Brumas, que de Brime, que está no libro Estirpe. A síntese de imaxe que atopamos en Que de Brime ou moitos outros poemas foi propia do movimento poético chamado vorticismo. E a homenaxe ao vorticismo é patente nun dos últimos poemas que publicou Xosé Luís Méndez Ferrín. Refírome a un poema que se chama
La liberté guitán de Pep, Vórtice. É dicir, e está dedicado a Xosé Ramón Barreiro. É un poema quizáis desatendido porque se editou nun volume de homenaxe a Xosé Ramón Barreiro, o historiador compostelán que foi director da Real Academia Galega, e é un volume de homenaxe editado pola Universidade de Santiago de Compostela que se chama A Patria Inteira. Ben, o título do poema de Xosé Luís Méndez Ferrín, exquisito, A liberdade guiando o povo, Vórtice, para empezar, remítenos a un cadro que é para moitos o primeiro cadro político da pintura moderna, non? Ese cadro, non? de Géricault, que remite a máis a sucesos revolucionarios de 1830, non? O rei, o Borbón Carlos X quería pechar o Parlamento de Francia, quería instituir a censura na prensa, e entón, tanto os traballadores como os burgueses ilustrados, non? O propio Géricault, xuntáronse e depuxeron a Carlos X, acabaron con aquel Borbón que se restituíra, non? Viulus Felipe de Orleans. O propio Géricault retrátase ali, pero, en fin, o poema de Xosé Luís Méndez Ferrín, A liberdade guiando o povo, non é unha interpretación do cadro, non é o que chaman unha frase, é un vórtice. Ben, que é isto dun vórtice? Pois, miren, un vórtice é un remuíño que se forma nun fluido por conta dun rápido movimento de rotación e que tende a quedar baleiro no seu centro. Para min, se algúns poemas de Xosé Luís, influídos pola retórica de Pound, son vórtices, é porque teñen a virtude non só de pasar con rapidez dunha imaxe histórica a outra, senón tamén de quedar baleiros no centro para que o lector activamente conclúa ou complete o poema. Porque a poética de Ferrín ten, no meu ver, o obxectivo fundamental de crear un espazo de liberdade para os lectores e un espazo de exercicio valente, non? E ousado da liberdade. Creo que isto é algo que o Xosé Luís dicía nunha poética que se publicou alá por 1992 no número 7 do Boletín Galego de Literatura, onde apareceu a primeira versión de Quai de Prima. Ali dicía o Xosé Luís Méndez Ferrín: endexaméis me propuxen un achegamento deliberado ao público. Para min, achegarme ao público é darlle o que o público agarda. Eu, por contra, vou deliberadamente construir o meu propio lector, de tal xeito que ou me colle e me acepta ou tira comigo sen a menor concesión. Ben, eu entendo que a poética do Méndez non só transmite gusto pola liberdade, senón tamén pola ousadía, non? Polo exercicio atento e radical, non? Da exploración literaria. Son poucos os casos nos que os poemas de Xosé Luís Méndez Ferrín non son o que Humberto Eco chamou unha obra aberta. E cando non o son, teñen boa razón para non selo. Poño por caso cando se evoca un compañeiro morto, como no poema dedicado a Vicente López in memoria, ou en algúns dos que mencionou Darío. Agora ben, sexa como for, para min, os vórtices de Ferrín, como ese poema que lle recomendo, procuren A liberdade guiando o povo, Vórtice, os vórtices de Ferrín son unha concentración de referencias históricas, de imaxes, de momentos fugaces. E no caso de La liberté guiando o povo, é unha síntese do máis dinámico da Galicia moderna, quer no tocante ás actividades industriais, quer no tocante ás actividades militares e políticas revolucionarias. Ese poema remata con estes versos que din: e Galicia comeza a aprender de novo o propio nome, que ser segue sendo palabra aceda, aínda que un día dirá alguén, como se dixo no banquete de Conxo, é para sempre, a espiral desenvolvéndose, por con outras palabras, ya rompe nuestra aurora e centellea. O verso final en castelán é de Eduardo Pondal, do brindis pronunciado no banquete democrático de Conxo no ano, o 2 de marzo de 1856, que foi tamén unha confluencia interclasista, non? Como confluencia interclasista foi a Revolución de 1830 en Francia, non? Por certo, eu creo que un dos motivos fundamentais de todo o exercicio literario de Méndez Ferrín é superar unha sociedade de clases. O feito de que este autor reúna pois moitas veces solecismos e logo exquisitas fórmulas académicas, e que el verdadeiramente o que nos quere dar é unha lingua chea de matices dispares e antagónicos, e creo que verdadeiramente parte da poética de Xosé Luís é superar as miserias de unha sociedade clasista.
Pero dixen tamén que o mellor da poética de Pound, a que tantas veces se referiu, nalgúnas ocasións dixo Méndez Ferrín que o seu poeta preferido era Ezra Pound. Entón, eu creo que a Méndez Ferrín de Pound pode interesarlle a capacidade de síntese de Pound. E esta cuestión de se a poesía é literatura condensada, pois poderíanos levar a reparar un pouco na suite Quai de Brime, que está en Estirpe, que ten o mesmo título que unha película de Marcel Carné dos anos 40. Vale. Pero especialmente poderíamos intentar comparar esa suite Quai de Brime coa moi extensa e retórica Oda Marítima de Álvaro de Campos, un dos heterónimos de Pessoa. O portugués, na Oda Marítima, dáse abundancia e amplificación nun poema que expresa os estadios evanescentes de somnolencia, canseira, atención marginal, degradación ou desagregación subxectiva e inapetencia, como ben indicaron Antonio Xosé Saraiva e Óscar López na súa historia da literatura portuguesa. Porén, o Méndez Ferrín ofrece en Quai de Brime unha oda marítima un pouco máis sintética, mesmo fragmentaria, como corresponde á estética moderna, pero moito menos convencionalmente retórica, aínda que máis rica en referencias, e referencias nas que se mestura, igual que nos estadios intermedios de sono e vixilia, o real, por exemplo, a Casa de Efectos Navais Rosés que había en Vigo, Xosé María Castroviejo, a quen moitos de vostedes coñeceron, e logo, a máis do real, a fabulación popular, a Burata de Inferno, da Illa de Ons e as súas lendas, que dá para unha alusión irónica e paródica, o Buque Fantasma, e a máis do real é das lendas populares o declaradamente imaginario, a literatura de Stevenson, de Conrad ou Arthur Gordon Pym de Edgar Allan Poe. Ben, ao falar do intenso e sintético exercicio imaginativo de Xosé Luís Méndez Ferrín, dicir que é un poeta versátil, creo que efectivamente non teremos tempo máis que para indicar como é un autor que nos dixo que había moitas maneiras de facer unha literatura intensa e libérrima, e moitos deses modelos son modelos dispares. Por exemplo, de Cunqueiro. Eu penso que a Méndez o que lle interesou dese poeta que sinalou para a xente que comezaba a escribir nos 80 en calidade de mellor poeta galega vivo, alá no limiar da poesía inteira de Heriberto Bens, pois de Cunqueiro supoño que apreciou o gusto polo ensoño, a amplitude de usos lingüísticos, a riqueza retórica e tamén a intensidade sentimental e o apaixonamento, aínda que Cunqueiro pois dá no patetismo de Cote, e Xosé Luís é un poeta lírico moito máis contido. Ben, a vista dos moitos modelos literarios que se manexan na trayectoria poética de Xosé Luís, eu coido que Ferrín andou de Cote a procura da innovación, coido que Ferrín, o independentista, reclamaba no limiar da poesía inteira de Heriberto Bens o que Hans Magnus Enzensberger, nun ensaio do ano 1962, chamara o idioma universal da poesía moderna. E a este respecto, acórdese de que naquele limiar, que era un programa de innovación da literatura galega, falábase de que Heriberto Bens lía ben a Dylan Thomas en inglés, e no mesmo limiar a poesía inteira de Heriberto Bens había unha ironía sobre que o tempo era un modelo canónico da lírica, o de Antonio Machado, a quen, porén, Ferrín rendeu homenaxe xenerosa na sección de 16ª de Contra Maquieiro, traducindo 4 versos de Amor Novieco. Así que eu creo que o que fai Méndez Ferrín é ter unha concepción dialéctica da poesía, e cando algo se está convertindo nunha referencia obsesiva, pois distancias un pouco, irónicamente, pero Xosé Luís é verdadeiramente un autor innovador, dialéctico, pouco complacente e sempre enxeñoso. Outra cuestión poética presente na obra de maneira moi pertinente de Méndez Ferrín é a dialéctica entre a forma e o informe, que se amosa, por exemplo, no segundo poema de Compólvora Manoles, podería chamar por Kerouac, pero tamén no poema Sorga de Estirpe, cando fala ao remate do poema, o poeta de que intenta por unha ponte entre Petrarca, que é un exemplo do exercicio formal en poesía, e René Char, que é, por meu ver, a antítese do petrarquismo e exemplifica a procura de expresión na ruptura de convencións.
Ben, a tensión entre a forma e o informe na poesía de Méndez Ferrín podería relacionarse non só co xogo dialéctico por conta dos distintos repertorios e escolas literarias que coñece e aborda no meu ver, dende un punto semellante o indicado por Yuri Tinianov nun clásico artigo que é a arte como proceso. Pero creo que esta tensión entre a forma e o informe na poesía de Méndez Ferrín tamén ten relación coa tensión crucial para o discurso da estética moderna entre o particular sensual, entre a particularidade sensual de cada obxecto concreto, de cada lugar pequeno, non? Santa María de Augas Santas, non? Santa María de Noia, e, por outra banda, o universal. Esta tensión entre a sensualidade particular e o universal, por exemplo, da razón, é algo que expuso francamente ben o Terry Eagleton, que ten estado aquí por Galiza, pois nos inicios do seu libro A ideoloxía da estética. E a tensión entre a forma e o informe na poesía de Ferrín eu creo que é a mesma que amosan moitas obras de Paul Valéry. A tensión entre este mundo palpable e visible e, por outra banda, a abstracción mental, que no caso de Méndez implica sempre consideracións históricas concretas e consideracións sobre a problemática da historicidade, tanto na Liberdade guiando o povo como moitos outros. Miren, nun poema de Stirpe que se chama Buscalque, o ton é desolador, porque a evocación do poeta ten no fondo o contraste entre o asolagamento do lugar de Buscalque e de outros lugares do sur de Galicia no encoro de Lindoso, alá por 1992, e o contraste entre ese asolagamento e o asolagamento de Castrelo de Miño en 1966, que deu lugar ás primeiras movilizacións exitosas dirixidas polo UPG en coordinación do Partido Comunista de España. O ton desolador de Buscalque lograse, no meu ver, o contrastar alusións intertextuais á lírica de Amado Carballo e de Rosalía, a máis da alusión ao célebre poema da Mujer con Alcuza de Damas Alonso, e, por outra banda, esas alusións literarias contrastan coa desposesión real da terra. Buscalque, ese poema, fala logo de como, ás veces, cando se anda a procura do sentido da vaca astral nos textos de Amado Carballo e Risco dos anos 20, do sentido da terra propia na produción lírica, pois o que pode acontecer é que a propia terra, e xa non o sentido da terra ou do cosmos, sexa obxecto de expropiación. Falou disto tamén polo tempo no que se publicou Buscalque, Camilo Gonçar, no conto O paisano eterno, incluído despois no libro Arredor do nome. Este mesmo ton desgarrado e desolador e esta mesma dialéctica entre creación e apropiación lírica en contraste coa desposesión real, pois volve ser tamén motivo dos durísimos poemas En las orillas del Sar, En miña casiña e meu lar. Pero, por outra banda, no poema En las orillas del Sar aparece algo moi tenro e moi sublime, perdón, no sentido non fermoso, senón da estética do sublime. É unha figura feminina da mocidade que xa estaba no poema Triste Stephen, un dos máis célebres de Xosé Méndez Ferrín. En Las orillas del Sar, que é un poema sobre a desposesión, dícenos: por veces puñase tensa Marie Claire por culpa daquel mistral. Éramos poucos por entón, e odiablamos toda clase de esportes. Está retratando a xeración existencialista que non ia ao ximnasio. En Triste Stephen, publicado 20 anos antes, podía lerse: naqueles anos da pereza e do noxo, viu de novo ao rique en Capdell prantando a tenda rente dun mar añil alporizada polo mistral. E seguramente Marie Claire é o nome certo ou verosímil da moza de Capdell, deste lugar, transmutada na figura de Ulrike Meinhof en Triste Stephen. Sexa como for, eu só quería reiterar indicar a reiteración desa imaxe sublime, a rapaza alporizada polo mistral, que esperta a simpatía do poeta na obra de Méndez Ferrín, porque creo que esta vitalidade femenina diante da mutabilidade da natureza, unha das imaxes máis tenras da poesía do Méndez Ferrín, e creo que se reitera. Agora, se me permiten, só quero indicar outra cousa sobre a que Méndez falou moito con afán polémico, que é a cuestión da importancia da épica na literatura galega. Vou ser moi breve. Sobre a épica, dicía Méndez nunha pequena entrevista incluída nun libro do 2003 que se chama Antoloxía consultada da poesía galega, un libro moi formoso do coordenador Antonio Casas, Arturo Casas, perdón, noso amigo Arturo, vale.
Entón, dicía Méndez, a miña traxectoria poética, dela direi que non a penso só lírica, incluída a lírica da violencia afectiva que chamamos sátira e a que sempre estiven ben alleo, senón que interpreto moi carregada de épica ou elementos narrativos que enuncian o que descorre en terceira persoa e sen relación con ningún eu sagrado e mónico. Eu non son ninguén senón aquel que canta a cólera de Aquiles ou a presenta a Stephen na praíña pedregullente de Dublín implementándose unha pera. E isto ocorre dentro dos meus primeiros poemas de cos finais. Porque vou coincidir con a apreciación do Darío. Vale, deu-me moitos folgos escuitarlle hai pouco. Entón, cabería, pro meu ver, preguntarse se os versos iniciais de Contra Maquieiro, dame razón, un lóstrogo de sombra, para eu ver a casa dos oprobios, os lugares, non evocan de algún xeito o inicio da Odisea. Cóntame, musa. Porén, Ferrín, en Contra Maquieiro, dramatizou a imposibilidade do épico na poesía moderna, ou, para o decir, segundo un dos ensaios das notas sobre literatura de Adorno, amosou a ingenuidade da épica. Sobre isto vexanse o ensaio de Adorno sobre a ingenuidade épica, cousa que se menciona explícitamente na sección sexta de Contra Maquieiro, onde se di: non hai épica capaz de todo isto. A epopea morreu vulnerada no xoenllo, matou unha Weiler sen que tan siquera Curros notase o chamado dos Ilotas Pondal, Pretos Bongó no centro da Manigua. Ben, dixen que Xosé Luís teña un gusto pola síntese e polo vórtice. Fíxense, claro, que épica pode cantar a intervención colonial da guerra de Cuba? Que épica pode cantar, non? A acción de Baliano Weiler? Pero fíxense que menciona a Curros, que nos seus artigos do Diario de la Marina en Cuba, non? Pois de alguma maneira fixo discursos patrióticos superficiais, cando dende unha distancia histórica como a dun pensador crítico da altura de Xosé Luís Méndez Ferrín, o que se pode entender é que o chamado desastre do 98 é un momento no que un imperio naquele momento ascendente, non? E que non chegara ao cimo estadounidense, bótase sobre colonias non só Cuba, senón Puerto Rico, non? Do antigo imperio máis feble, sí? Isto colle polo medio, como todas as guerras, non? Os inocentes, os mozos que morren na Manigua, os que chama ilotes, non? Todos estes vencidos, non? Os que a épica de Pondal, non? Mencionou. Agora ben, a imposibilidade da épica xa se anunciara en Contra Maquieiro na elíptica e pondiana sección cuarta, onde di: Cristóbo Colón en forma de fosquito agáchese no seo a súa lingua de Sabela. Fora do uso humorístico aquí do termo fosquito, non sei se moitos pais que cambiaron coeiros empezaron a chamarlle últimamente as feces, non? Como ese pastel de produción industrial, non? Pois eu o que creo que aquí Méndez Ferrín está facendo metaliteratura. Os que coñecen a historia da literatura de Pondal saben que tiñamos noticias do seu grande poema épico, tardou moito en editarse, non? A primeira edición de Amado Ricón recolleuse con moita ilusión, e claro, de un poeta que Xosé Luís estudou en calidade de modelo da escola formalista, de autor que establece unha literatura moi independente dos tópicos casteláns, e dun poeta que bota unha grande parte da súa vida intentando elaborar un inmenso poema. O que non esperábamos era non só que o seu modelo épico fora retardatario, que o é dicir, se os Lusíadas de Camões é un gran poema épico, pero é un modelo xa retardatario, non? Con respecto, non, a épica renacentista, pois os Seoas, escrito nos fins do XIX e principios do XX, é un modelo poético tráxico por retardatario. E logo ende por riba, ese modelo poético que moitos estaban esperando, non? Como un modelo de literatura plenamente autónoma, exalta a Cristóbal Colón, que foi unha das figuras, non? A ambigua figura, pero unha das figuras do discurso imperial español. Entón, penso que Ferrín é consciente da imposibilidade da épica convencional, sobre todo da épica bélica. Porén, o Ferrín non deixa de intentar a invocación á razón en Contra Maquieiro, que é
pro poeta, para o Méndez, é o cerne do humano. A épica que nos indica Méndez é a épica da racionalidade, a épica do máis humano de nós, do avance do coñecemento, e isto eu creo que tamén xa se expuxera nun longo parlamento do personaxe Alberto Comesaña na novela Antonios Inocentes, que editou o Manuel María lá por 1976, pero que eu creo que se escribiu no cárcere en 1970. Discúlpeme se fun desordenado, xa dixen que non teríamos tempo máis que para comenzar a aproximarnos á riqueza léxica e lírica da obra do Xesús Méndez Ferrer. Castiñeiros de meu avó como abadías suntuosas do outono, ai, Dios mío. Non hai xustiza, ai, Dios mío. Os días tépedos de apañar minúsculas cousiñas na amenidade do lameiro, ai, Dios mío. Margaridas e chorimas de paixón e cobiza, ai, Dios mío. Figueiriñas que plantei, regatos pequenos do corazón, os meus ollos eran fontes, ai, Dios mío. Chora o tractor, chora a uralita, choran as vacas suizas, a colleitadora e maelo carro de rodas de ferro, ai, Dios mío. A cópula de inverno en sabas de liño molladas dos meus ancestros, aquí tuvera lugar, ai, Dios mío. Bótannos contra o mundo e xa non temos covexo, ai, Dios mío. A lareira, o piso de baldosa, o cimento da eira, a cociña Bilbao, a nereira, o canastro, ai, Dios mío. A señorita de Pontevedra botou-nos aos camiños, os gardas mallaron en nós outros, ai, Dios mío. A señorita quitoume a casa e as cortes, a eira e o eixido onde me eu criei, ai, Dios mío. Os meniños choraban e eu quixen erguer unha escala de luz deica ao ceo, prefuxir ao sitio onde todo é ben, ser e paz, ai, Dios mío. O bateron en min e só poiden virar cara ao ceo o puño fechado do labrego sen terra de Luintra e con Nemara, ai, Dios mío. Imperializáronnos ardentemente polo cu, pois sei que no agro galego sodes moita xente, ai, Dios mío. A de Dios que Castelao nunca nos debuxara a faciana de escravos do feroz terratenente galego. Onde estabas, Ramón Cabanillas, ai, Dios mío. Probes dos probes, ai, Dios mío, ai de min e do outro, ai, Dios mío. Estamos perdediños, ai, Dios mío. Ai, prado de Armañá, curtiñas de súa braña, beiriñas de Fraxilde, hortiña que quero tanto, souto do val de Corvos, tomada das marmuelas, ai, Dios mío. Ai, filloeira de pedra, arca coas iniciais, chinero do comedor, cómoda da limpecia, armario dos papais, cuarto de baño que eu puxeres outro ano, ai, Dios mío. Ai, as sombras dos defuntos, os ecos nos fallados, as nésporas do pulpo, unha faixa nova para botar na romería, ai, Dios mío. Ai, as mozas de antano, que se chamaban Delsidia, os homes Celso, os mozotes Fuco, os obedentes tíos Anigundo dos contos, ai, Dios mío. Choraron as ouralitas, choraron as marelas, as ratinas, as charolesas, as galiñas e o galopedrés, e chorou a colleitadora e a motoserra, e puxille con pasa o pranto onde era alugado por renolonce venoso, pola porla e polo piche dos camiños da freguesía. Chorou o can que de palleiro, como a nós outros somos homes e mulleres de palleiro, ai, Dios mío. E deixarnos por portas, señores, ai, Dios mío, ninguén volveu por nós outros, señores, ai, Dios mío, que, por se fose pouco, a Garda Civil voou con dinamita a nosa casa, que resultaba sento da señorita de Pontevedra, señores, ai, Dios mío. Alma como na concerto de Vivaldi cun violino principale e altro violino pereco, ai, Dios mío. Que maldito sexa o día en que fomos nados nesta terra de lobos e poetas mortos, ai, Dios mío, ai, Dios mío, ai, Dios mío.
amables, para mí unha honra grandísima estar convosco, estar os compañeros hoxe aquí. Vou ser moi breve porque senón isto se nos vai un pouco de tamaño. Así que, bueno, vou ler isto que me parece unha homenaxe de xustiza a unha persoa que hai moitísimos anos, hai máis de 25, creo, me acolleu en Mondoñedo e leu un poema dicindo que era o seu poema, resultaba que non era o seu poema, sendo eu un rapaz como era, foi a homenaxe máis grande que ninguén me pude facer nunca e lle estarei sempre agradecido por toda a miña vida. Así a todo temos que pensalo, non? Hoxe a nosa obligación tamén é pensalo, así que temos que pensalo como é, non? Dentro dos textos clásicos, eu desde logo, claro, falar despois da xente que falou é unha ousadía, pero vou ser moi sinxelo e moi breve. Digo que a poesía de Méndez Ferrín parece que se resiste a análise, ou pareceu no seu momento que se resistía, porque, dándolle a volta a unha cita perversamente, non había un fora desa poesía desde o que falar. Eu, como me dedico ao ensino medio, ainda me lembro de moitas frases do alumnado, non? Cando falan de Rosalía, pensan algúns estudantes, e algúns mesmo escriben: vai a señora máis inxenua, non? Escribía sobre a beleza do país, algo que sabe todo o mundo, saben incluso os cartéis de Tour Galicia, desde Galicia é bonito. Efectivamente, un poema é un artefacto que configura os pensamentos das persoas. A poesía galega é, entre outras moitas cousas, unha armadura ou unha malla ou unha biblioteca contra o imperialismo. A poesía galega é poesía, a poesía de Ferrín é poesía galega e durante un tempo a poesía galega foi a poesía de Ferrín. Non me queda outro remedio que ser así de tópico. Igual que é legítimo afirmar que a política galega de medio século derivou en parte do poema rosaliano como unha inflexión lingüística dese poema, creo que podemos decir o mesmo de Ferrín nos 50 anos seguintes. Respiramos ideas a partir da súa poesía, inspirada e severamente nivelada ao xeito da burbulla que o obreiro dispón con inteligencia sobre o formigón escabroso. Así escribiu Ferrín, e pronunciamos estes campos semánticos como os de antes coa certeza de que son un produto colectivo. Ferrín vestiuse de funda azul e ensuciouse para lembrarnos que un idioma pode morrer por exceso de hixiene. Dito de outra maneira, un idioma non pode delegar a realidade en ningún outro código cultural. Algo da materia coa que pensamos, a burda e a sublime, forxouse entre o coloquio dos galegos de Sarmiento, dos 24 galegos rústicos de Sarmiento, e Follas Novas, e se nos gustasen as fábulas, que non é hora, diríamos que algo de Pondal fixo cristalizar iso. Pero certamente a dicción implacable de Pondal xira ao ritmo da altísima moa que escolleu tamén o poeta Ferrín para falar, sen concesións, como decían aquí antes, do máis culto e do máis humilde. E así, baixo o rigor da beleza pensante, venceu as voces que, igualmente altas, así que eran, podían condenar o noso idioma a unha interminable nube de marmelo. O poema de Méndez Ferrín naceu na selva de Esme, a calor enigmática dos insectos profundos que tanto compracen a Cicek en Blue Velvet. Os seus versos creceron en todas as direccións, ninguén pode finxir que non foi alcanzado. Un deses versos estaba, por exemplo, hai 25 anos na barricada de Teis loitando contra a empacadora, e a barricada que se abría para incluir ao poeta. É un xesto definitivo. Creo que ninguén lle escribiu unha crítica de semellante e fermosa emoción. Grazas a poetas como el, que mesmo contándose cos dedos dunha mao, conforman unha cifra sorprendente para un país pequeno como o noso, ninguén pode decir que a poesía galega ten o seu modelo culto no exterior. Porque Ferrín escribiu, afirmamos que o nivel culto da poesía da lingua galega é a lingua galega, pero tamén o nivel inculto, afortunadamente. El Sinor tamén debe producir esparto ben áspero para que se suiciden os príncipes.
persoas que organizaron todo este ciclo. E logo, moi en concreto, tamén quero agradecer a Manolo Queiriño, meu amigo, permitirme estar aquí. Probablemente eu son a que menos teña que dicir de todo isto, eu son profesora de latín, pero bueno, con todo algo que máis poida engadir aquí. A Rosa e Leónides de Carlos. Así comeza o que case unanimemente, e aquí claramente viuse, non? E desde a súa aparición en 1976 leva sendo considerado o libro máis importante da poesía galega contemporánea, con Pólvora e Magnolias. E digo comeza con toda a conciencia e coa certeza de que os libros empezan por aí, pola súa dedicatoria. Non es... Os libros establecen lazos, o que agora semella definirse mellor desde o concepto quizáis menos vinculante e menos lineal, máis vaporoso e extenso das redes, e os manifestan de xeito implícito e explícito. É a vontade do seu autor facernos ver con quen quere vincularse, a quen permanecer ligado por un contrato que vai alén da corrupción do tempo e das relacións. Meus pais, esas persoas a quen vai dedicado o libro máis importante da poesía galega dos últimos 50 anos, permanecerán por sempre ligados ao universo de Con Pólvora e Magnolias, e por sempre ao do seu autor. Concédeselles, ademais, o privilexio da vida alén da morte, ese que acadan por si mesmos os autores e que regalan xenerosamente aos seus destinatarios. Meus pais serán para sempre uns nomes, o comezo de Con Pólvora e Magnolias. Para os seus fillos e para aqueles que tiveron a fortuna, eu diría, a inmensa fortuna de coñecelos na vida, vivirán na nosa memoria como fermosas persoas nos seus primeiros 60 anos, nunca sometidos ao proceso de avellentamento do ulterior deterioro. Eles forman parte da raza que Epicuro reservou para os deuses, eses que viven nun mundo propio, alleos ao acontecer dos humanos, inasequibles ao sufrimento. Os deuses de Epicuro, agora o entendo, por fin, son a proxección do amor na súa forma liberadora. O sufrimento que comporta ás veces o ser amado, o noso temor a perdelo, a que lle aconteza o mal, está neste caso superado. Aos mortos amados nada malo lles pode xa suceder. Se algo soubo durante séculos a humanidade sobre Epicuro, foi grazas ao inmenso poema do romano Lucrecio, dito Lucrecio Caro, de quen xa falamos, destinatario dun poema de O fin dun canto. Lucrecio, a besta irmá, salvado casi en extremis do esquecemento, e como dio o poeta do desterro interminável no que habitas, apenas amado polos loucos e polos espíritos, a percura de licores de verdade e certidumes míseras, polas cales impolutas dun verso de fogo e lama. Ferrín vincúlase co poeta que nos revela o sistema de Epicuro, a súa idea sobre as orixes de todo o que existe, a quen coñecemos case por puro azar, por un manuscrito que se librou do esquecemento ou directamente da aniquilación. Porque en ningunha sociedade presidida pola religión, ninguna sociedade prácticamente, resulta fácil de asumir que alguén afirme que somos un conglomerado de átomos e baleiro, que nada xorde da nada, nin por iso torna a nada, que iso que chaman alma non é outra que de novo átomos e baleiro. Ou como di o poeta, besta irmá, temos alma mortal perecedeira, e o morrer non importa, é un accidente. A nada é unha gasa que nos cega cos seus iris espléndidos, e ali ficamos disoltos, mentres todo segue no seu discurso sempiterno de visgo e recurrencia lamacenta. E esa gran verdade non nos la conta un tratado de rigorosa lógica, senón un extraordinario poema en hexámetros. A poesía, arma do coñecemento, xeito de chegar á felicidade que, como Ferrín tamén nos recorda, Virxilio puido recoñecer naqueles que coñecen a natureza das cousas.
Lucrecio é tamén, por certo, que, segundo di Ferrín, que di Xerome, instila ideas perigosas no noso Prisciliano. Maldito irexe, dixera Xerome en carta a Clerifonte, non libre el de culpa, como tampouco Agostinho, que en moito fornicara na pomba branca trega. Entre coito e coito recita versos virgilianos, cando non as blasfemas proposicións de Lucrecio. E os vínculos exténdense, e ás veces reciben o nome de estirpe, a quen pertence o poema dedicado a Prisciliano. Tamén neste poemario extraordinario atopamos os vínculos ocultos e os explícitos. Coñecemos os amigos, os outros adicatarios. Derek Walcott, que indirectamente nos leva a outro grande, St. John Peirce, Seamus Heaney, Antonio Ramoneda. O libro de Ferrín confesa que querería estar nos andeis das súas bibliotecas, formar parte dos libros deles, formalizar outros vínculos, outros contactos. En definitiva, Ferrín é irmán do Homero negro e antillano, capaz de fundir a Bob Marley coa grande exposición chamánica ás orixes africanas, todo baixo a apariencia dunha nova loita por unha muller. Ou do irlandés, que foi quen de crear o himno da paz no seu país e fixo arredor dun mito que tamén nos leva ás praias de Troia. Seamus Heaney falou da curación en Troia e o fixo collendo na man a Filoctetes, outro vello amigo ferriñán, o coxo fedorento a quen tras dun decenio de abandono e esquecemento todos agora necesitan para tomar a cidade. Seamus Heaney construe o canto á paz, a xenerosidade dos corazóns, e Manuel Outeiriño ponlle acento galego. A idea de que a procura dun ben común é superior debe permitir o esquecemento, e di Heaney Outeiriño. Pero entón, por unha vez na vida, as ondas do devorado avalo da xustiza poden arrizarse, pondo a ritmo a esperanza e mala historia. Ponde logo esperanza nunha grande viraxe cara ao cabo contrario da vinganza. Nin Seamus Heaney nin Derek Walcott están xa vivos. A maravilla da literatura é que puideron convivir e conviven con Epicuro, con Lucrecio, con Homero, con Ramoneda, con Rosa e Leónides de Carlos, con máis seres privilexiados. Como persoas educadas nos principios de Epicuro, logo, non pensamos que unha vida futura nos vaya a xuntar de novo con ningún deles. Pero é certo que en parte tampouco o precisamos. Os libros quedan, os versos permanecen. Gozan tamén da categoría do que pode ser revisitado e novamente entendido. Podemos unha e outra vez pararnos nas súas páxinas, pensalas, intentar entendelas, e mesmo se a súa lingua chega a facerse difícil de coñecer, poderemos telos no pálido reflexo das traducións, servirnos da compañía sempre aliviadora dos dicionarios. Os que tratamos a cotío cos chamados clásicos sabemos ben de que falamos. Con todo, non perdo a esperanza de que os amigos e os amados que marcharon, agora tamén eles, Derek Walcott, Seamus Heaney, reaparezan un día polo Quai de Brume. E o que teñen eses lugares, un nunca ten a certeza do que ve. Se cadra, están aínda na terra de Stevenson, onde as baleas soñan, ou no lugar de Cassin, na praia de Sète, ou o que é o mesmo, no bar das almas perdidas. Ali poderán seguramente recitar a coro a canción definitiva, o testamento do Gebo. O día en que de súpeto, onde as almas perdidas, eu pide ese tranvía fantasma que nos leva, os bébedos na néboa, os solares detrás. Lembradevos de Chambi, Martinico, o Chinito, e a boca se vos encha de pirulí e barquillo, e que ninguén me faga pranto de cascarilla, cando eu estire a pata nesta cidade estrépito e poñan no meu texto, fechou por defunción. Que éramos cumprido o horario, sei que seguramente moita xente quererá
falar agora e comentar cousas sobre a obra de Méndez Ferrín, e se moita xente quere facer iso, pois entón é que logramos algo con esta parte do homenaxe. Supoño que podemos facer por aí fora, non? Por esta cidade maravillosa e estrépito. E para rematar, pois eu quero decir que creo que os mundos de Ferrín non son mundos absolutamente xebrados. Así que espero que algunhas das cousas que se apuntaron hoxe poidan desenvolverse na mesa sobre a narración, que é a da próxima semana. Poño por caso que, por exemplo, hai tópicas e imaxes que aparecen no cuarteto contra a Alemanha, de Contra Maquieiro, non? Por exemplo, o coche do Suárez, da liña do Suárez, non? Entre Mourense, que xa aparecían pois previamente nas páxinas finais de Fría Hortensia, que pecha Amor de Artur. E ademais, non é que apareza só o coche, senón que nese vehículo, non? Hai un momento no que un individuo, non? Primeiro no coche do Suárez, mira cara o exterior, cara o baleiro, e induce a outro a mirar cara o baleiro, non? A superar algunhas veces o desacougo do momento. Creo que esta imaxe do coche, da transitoriedade da vida e de como, porén, buscamos cousas ou ilusións que nos unen, está non só na imaxe do Suárez de Cuarteto con Alemanha, nas páxinas finais de Fría Hortensia, senón que aparecía xa tamén pois en Antonio os Inocentes. Así que creo que hai moitas posibilidades de conectar os poemas de Méndez Ferrín, que hoxe abordamos moi esquemáticamente, coas narracións longas e breves que se van a abordar a semana que ven. Eu só quero dicir 5 palabras, ou 6, que non teñen absolutamente nada que ver co asunto tratado. Fun funcionario municipal durante prácticamente toda a miña vida, ou unha gran parte da miña vida laboral. Durante 20 anos fun encargado do Auditorio Municipal de Lugo. Xamais en 20 anos os actos se terminaron pola miña vontade, senón pola vontade dos organizadores, e xamais lles dixen que ás 9 tiñamos que pechar. É o único que teño que dicir. É a primeira vez que o verso, e é a primeira vez que digo unha cousa así en contra dos xefes do que organizan. Pídolle perdón aos membros do Ateneo Atlántico de Vigo, pero verdadeiramente o comportamento do Concello de Vigo pareceme indigno.